edición 39ª das xornadas de folclore chega esta semana ao seu fin. Onte foi a última vez na que as seis agrupacións folclóricas participantes actuaban divididas en dous grupos na Praza da Constitución de Bande ás 8:30 da tarde e no patio do Colexio de Manzaneda ás 10:30 da noite. Na cita de Manzaneda, as actuacións correron a cargo dos grupos Ballet Folk do Instituto Tecnológico de Celaya, México, dos senegaleses do Ballet Jamu e dos compoñentes da Academia Andrés Valiente, Danzas e Proyecciones Folclóricas de Panamá. O público asistente ao encontro folclórico en Bande gozou dos ritmos e arrechamantes danzas da Fundación Ballet Folclórico de Nobsa de Colombia, o Yan Yan Dance Group de Taiwán e os serbios da agrupación Kudsrem.